Xa temos por aquí a Nusca Chousa. Abrimos de par en par as portas desta horta de Nusca. Canto nos alegra tervos do outro lado e saber de vos. E sabemos que seguides, ademais, acotío este espazo pola enorme cantidade de whatsapps que nos chegan. Que maravilla! E tamén de correos electrónicos. Como estás, Nusca? Moi boas. Encantadísima de estar aquí, soportando este segundo verán que nos regalou o ano este. Sí, a verdade é que parecía que tiña data de caducidade, pero de momento estes días vai se continuar, resiste a marchar, quere quedar aquí o bo tempo. Deben de estar as plantas, as árbores e os froitos un pouco alucinados, pero a ver. Sí, bueno, despois hai frutas de cuña que se empezan a dar flor outra vez porque non saben en que época están. Sí. Non é tan bo, o sea, o frío no seu tempo é bo tempo, porque necesita frío a terra para sanar e para curar. Xa non lo dicía tamén o doutor Proupín onte, o noso médico de familia, que os corpos tamén os confunde moito, claro, porque non estamos afeitos a estas estacións que non se sabe cando empezan e cando rematan. Bueno, imos ao noso... Vamos alá, veña, vamos cas preguntas da xente. Temos moitas preguntas e ben interesantes todas elas. A primeira delas di: hola, Nusca, moi boas tardes, na miña horta teño bancais de madeira non tan altos como os teus. E pon aquí un sorriso. Gustaríame saber se crees conveniente tapalos ou non agora en inverno, porque escoitei e lin opinións de todo tipo. No caso de tapalos, con que nos aconsellas facelo? Moitas grazas polo que nos axudas tanto a hora de coidar os nosos hortos e hortas. Un saludo. Moitísimas gracias a oyente. Claro, porque os meus bancales son altísimos. Os meus son altos. O mellor os delas son como de rasillón ou así. É normal que escoitara como distintas maneiras de tapado, non tapado, pero vai a depender do que queira ela conseguir. Porque, explícome, si o máis maravilloso sería que se non os vai a usar, que os deixara que deixara que a naturaleza seguir o seu curso, sin arrancarlle ni unha sola erva das que lle chamamos malamente ervas malas, que deixemos a erva estar. E iso sería unha cobertura perfecta para pasar todo o inverno, non necesita máis cobertura. Agora, se o que quere é xa facer unha preparación da terra para despois xa na primavera telo excelente, entón sí que lle recomendo, sin arrancar tampouco as ervas, botarlle esterco madurado, ou compost, pero bueno, neste caso mellor esterco, e recomendolle tapalo con cartóns que non teñan nin grapas, nin plásticos, nin valen tampouco cartóns que teñan tinta brillante, tinta tóner, o sea, cartóns castaños, simplemente, que poña cartóns, que lle poñan as pedras encima para que non os leve o vento. E con iso que vai a conseguir é que o esterco madurado vai a crear un pequeno ecosistema en estes 2 ou 3 meses e que o cartón vai a dar abeiro. Entón, eses bichos van a acabar de descompoñer e van a ter o resguardo do cartón. E cando na primavera quite o cartón que posiblemente estea tan desfeito da chuvia que só o pode integrar na mesma terra. Eso vai a ser unha maravilla, un vergel para as plantas que plante, o sea, porque só tería como abonado. Entón, pode facer as dúas cousas, tanto deixalo ao seu aire, como preparalo para tapalo con cartón. Pois veña, aí tes o consello de Nusca a levar a práctica e xa nos contarás como che foi. Teño por aquí máis cousiñas, Nusca, máis acompañadas estas cuestións de fotografías que sempre se agradecen. Di por aquí esta amiga que se chama Pilar, de Portosín, ten un mandarino, ten unha froita que se abre na árbore, aínda son pequechas, pregunta que se pode deber, vouche pasar as fotos para que lle botes unha ollada. Podese deber a varios motivos, a ver, non acabo de ver ben o que é o árbol, pero como se ve a fruta totalmente aberta, vou a dicir cales son os posibles motivos. Posiblemente despois dunha, digamos, larga seca que tiña nas raíces, ou ben regou en exceso, ou lle caeu chuvia demasiado rápido, e o fruto que fai é absorber a agua de repente despois de estar seco, e a piel non expande á mesma velocidade que expande o que son a fruta de dentro, e rebenta. Ese é un dos motivos máis normales. Pero tamén pode ser que lle botara ao mellor un exceso de nitrógeno, cando falo de exceso de nitrógeno é caca
recién sacada do animal rumiante que use, quero dicir, de cabalo, de vaca, de ovella, de galiña, pero fresca. Sempre hai que compostar o esterco, compostalo uns meses, porque madurado ofrecelle un exceso de nitrógeno e pode ser tamén o culpable de que as mandarinas abran. Pero bueno, eu opto porque foi unha sequía larga e de repente demasiada agua. Non lle dá tempo a piel a expandir, rebentan. Entón, para evitalo, aínda que tamén teño que dicir que hai algúns tipos de árboles, ou sea, algún tipo de variedad que é máis sensible a isto, que abren con máis facilidade. E agora o que ten que facer é quitar as mandarinas todas dai, porque non van a madurar. O sea, o seu futuro é pudrir. Entón, para que pudran no árbol non, porque estamos chamando outro tipo de enfermedades e hongos. Entón, saque saneo o árbol para o ano que teñen en conta estas dúas cousiñas. Fora todas as mandarinas. Fora, porque ao estar abertas non maduran. Agora a ver se o ano que ven temos máis sorte e non ven este tempo. Porque realmente o árbol non está dañado, o árbol non ten problema ningún. Foron os froitos que con demasiada agua repentina engordaron máis do que engorda a piel, nada máis que iso. Pois xa o sabes, Pilar de Portosín, veña, moito ánimo e a ver se o ano que ven nos das boas noticias. Temos tamén a Nieves desde Vigo que fai unha consulta a través do WhatsApp. Nusca di, moi boas tardes, queixera que Nusca nos dixera como preparar aceite de romeu. Mira que interesante. Como preparar aceite de romeu e que utilidades ten o aceite de romeu? Mira, o romeu é buenísimo para miles de cousas, tanto para a nosa salud como para a salud da nosa horta. Eu teño romeu a toneladas, pero o aceite de romeu ao que ela se refire, ao mellor é con alambique, facer un aceite esencial. Se é con alambique, se ten alambique, con alambique, supoño que lle darán as instruccións, pero temos unha maneira de facer como unha especie de oleato, un aceite cativiño de romeu, que tamén ben. Así para andar por casa. Sí, o de andar por casa, sí. Bueno, pois sería coller un aceite, eu recomendolle que sea aceite de oliva ou aceite de sésamo, aceite de coco, un tipo de aceite que sea destes malos refinados, un aceite deses. E poñelo a baño maría con pouco lume, o sea que vai pouquiño a pouco, e serían máis ou menos 100 gramos de planta polo doble de aceite. Aquí pode botar tamén hasta 300. 100 gramos de planta, 100 mililitros de aceite, por exemplo. E poñelo ao baño maría destapado para que non entre agua no aceite e que bote así pouquiño a pouco, soltando os seus aromas, non? Nese aceite. Despois deixámoslo enfriar. E sempre que gardemos aceites preparados ou oleatos de aceite ou aceite de ervas aromáticas ou así, deberíamos de guardar en frascos que son oscuros. Dadevos conta que os millores aceites veñen en cristal verde, oscuro, ou en plástico, bueno, non tan bons, pero sempre veñen en cristal oscuro, para evitar que a luz lle dea para que os poda dañar. Entón, guardámolo en cacharros de cristal oscuros, nada máis. Despois deixalo enfriar e guardalo. Pódese usar, mira, para masajes, por exemplo, para pernas cansadas, porque axuda, entre o masaje e o aceite, axuda a circulación, porque é un relajante muscular, bueno, ou cando necesites, sí, cando ao mellor unha persona que está ao mellor encamado ou así, un aceitiño, en vez de ser con aceite de oliva, se é con aceite de romeu, vaille a sentar moito mellor. É un tónico capilar tamén, o sea, podémoslo botar un pouquiño nas puntas antes de lavar o pelo, que nos vai a axudar a pechar as puntas, a evitar esas puntas secas, o pelo e tal. E tamén se pode usar como base para ungüentos, para cremas, para xabóns, para, sabes, para facer moitísimas utilidades. Sí, porque o romeu en sí tamén é moi bo para, o sea, como digestivo, antiinflamatorio. E o usas moito? Eu uso moitísimo. Sí, e sobre todo, mira, hai unha receta de cociña, isto é unha curiosidade, o sea, eu non consigo na miña cabeza facer fígado de porco ou de ternera encebolado sin romeu, o sea, casi tanta cebola como romeu. Eso foi unha tradición de toda a vida na casa. Eu sempre teño dito, os vellos de antes parviños non eran, non sabían o porqué, pero sabían que lle había que botar romeu. E hoxe en día sabemos que o romeu axuda ás digestións moi grasas, o sea, unha digestión de comida moi pesada, con moita carne ou con moita grasa, unha infusión de romeu ou cociñada a mesma carne no romeu,
vai te axudar ca digestión. Entonces, hoxe entendo porque sempre miña nai, a que lle mando un bico desde aquí, que me está escoitando na súa radio, sempre lle botou o Romeu ao fígado. E usa, bueno, pois por tradición, non perdo eso, non o perdo. A proba da experiencia dos nosos antepasados, dos nosos ancestros, que a golpe de probar, pois sabían que funcionaba. Mira, de feito, o Romeu ahora mismo, en este mes, está en unha floración maravillosa, o sea, está ca floración perfecta. Esas floriñas que bota antes de que se poñan muchas e se perdan, podémoslas quitar e poñémolas a secar encima dun trapiño. Despois de que estean secas, conservámolas nun tarriño de cristal. E esas podémoslas usar para añadir pois a nosa manzanilla, ou se facemos un té, por exemplo, botamos unha cucharadiña de flores de Romeu, porque axúdanos a que a tisana que fagamos sexa máis digestiva. Que interesante. Pois xa sabedes, as 1001 aplicacións que pode ter o aceite de Romeu, e xa vos contou tamén Nuska como poder preparalo un pouquiño, que utilidade darlle tamén nos nas nosas casas. A pregunta que facía Nieves de Vigo, e agora o que nos conta Lucita de Frades, que tamén ten curiosidade en que lle contes que como ten cabazas, que acaba de collelas, mira, estamos no tempo, agora mismo, as cabazas, nos di que como pode conservalas, en que sitio pode poñelas? Mira, Lucita, as calabazas, primeiro, hainas que recoller con moitísimo cariño, como se foran ovos, que non bata unha na outra, non levalas na carreta, sabes, como amontonadas, eso non. Despois, temos que buscar un sitiño que sexa oscuro e fresco, nada de humedad. E non poñelas unhas en riba das outras, o sea, todo máis dúas, bueno, pero apilalas non lle vai ben, porque se unha podrese, non a vamos a ver. Entón, a maneira de conservalas sería así, con moito cariño e con moito tacto, deixalas en un sitio oscuro. E sempre que necesites ir a coller unha calabaza para comer, vigila que non haga unha que empece a estar tocada, sabes, que poda estar empezando a querer poñerse mala, porque esa é a que tens que coller para consumir. Bueno, eu teño calabazas do ano pasado sin problema ningún, que me gustan moitísimo máis que as deste ano. Sí, porque as do ano pasado, a calabaza é unha fruta climatérica. Isto significa que unha vez arrancada da súa nai, da planta, ela sigue o proceso de maduración. Sigue como facendo unha respiración e sigue madurando sempre, sempre, sempre. Con esa respiración vai perdendo como agua, evapórase a agua e gana azúcares, o sea que transformase totalmente o sabor. Non sabe igual unha calabaza recién collida que ten ese sabor como a calabaza, a bravío, a nabo, que é unha calabaza do ano pasado que sabe exclusivamente a calabaza, o sea que o sabor é un espectáculo. Pero canto tempo podes ter a calabaza, entón? Pois sobre 1 ano e medio, 2 anos, antes de que empece a comerse a sí misma por dentro e che quede só a parte de fora que pode pasar. O sea que chega a madurar a tal punto que o de dentro desecaselle, que é o que se fai cas calabazas de Santiago, do Camiño de Santiago. Daste conta que teñen así forma como de botijo, de bota de beber, que se usan para beber. Simplemente deixanse madurar en por sí o tempo necesario hasta que quedes solo cas pepitas en dentro, que sona como a unha maraca. E aí en ese momento ábrese, pásase, prepárase, límpase por dentro e úsase como de botijo. Polo tanto, o consello, a recomendación que lle das aquí a Lucita de Frades, lugar escuro, lugar fresco e con cariño. Estupendo. E que non anden aí baténdose. Non, que non batan, porque sabes que pasa? Que tan pronto bate unha ca outra, posiblemente en ese golpe se dañe unha e outra. E ao mes ou así empecen a deteriorarse xusto por onde levaron ese golpiño. Neste espazo de Nuska xa vedes que hai lugar para falar do aceite de Romeu, de cabazas ou de porros, que o caso que lle ocupa aquí a nosa seguinte amiga, a Julia Gándara, mandounos unha foto e un texto onde ven comentando que lle botemos unha ollada a esta fotografía porque nos porros que obtivo este ano que tivo rolla, di? Rolla, xa, sí, é moi común. Bueno, mandache aquí a fotografía, pero bueno, pídeche consello para ver que lle pode botar, e demais. Sí, o sea, que é moi evidente, se ademais a rolla é o único hongo, bueno, o único non, pero é un hongo moi característico que ten un color inconfundible porque é amarillento ou anaranxado, puntiños. Aquí vese claro, entón, que sí, sí, sin duda, pero é un tipo de hongo que ya tañe moito ao puerro, así como os gladiolos, o cebolo, pode ya tañar os sallos, calquera tipo de cultivo que teña
como bulbo abaixo. O sea, que é moi típico, moi común. E máis, entre os meses de julio e outubro son os meses máis críticos, digamos, para a rolla, porque se desarrolla moi ben. A rolla desarrollase. Desarrollase moi ben en estes meses porque hai como un pouquiño máis de humedad e sigue habendo calor. E o hongo, este é o que quere, o sea, que está na súa salsa. Como evitalo? Vamos, primeiro vou a dar dous tipos de consellos. Primeiro, como evitalo e despois un tratamento. Evitalo. Rota cultivos. Donde plantastes eses puerros este ano, non plantes na seguinte cousa que plantes, nin allos, nin puerros, nin cebolas, nin gladiolos, que supoño que gladiolos non será o caso, pero por se acaso. Que rote cultivos, que plante aí outro tipo de cousas que non lle afecte a rolla. Por exemplo, aos repolos non lle vai a afectar nunca a rolla, co cal é un bo exemplo de rotación de cultivos. Entón, que facemos con isto? Conseguimos que as esporas de fungo que quedan de rolla en esa zona, como non teñen que comer ao ano seguinte, nin ao ano seguinte, non se desarrollan e morren. Esa é a primeira, rotar cultivos. Despois, hai que ter cuidado, porque como vos dixen que a rolla é un tipo de hongo que se desarrolla moi ben con humedad, ao mellor o que temos que facer é espaciar un pouquinho máis os puerros. En vez de poñelos a 10 ou a 15 centímetros, que os espacie un pouco máis para que haga máis aireación entre puerro e puerro. Porque a aireación é crucial para que non se desarrolle ben o hongo. Entón, un pouquinho máis de separación. Ese sería outro consello guai. Que non se rejen nunca por riba, porque hai xente que reja alegremente ca banqueira así. Se non tes problemas de hongos, non pasa nada, pero se tes problemas de hongos, pasa dúas cousas. Unha, que mollas as follas e os puerros non beben polas follas, o sea que é totalmente innecesario. E a segunda, que o que faz ao regar, o chorro de agua expande as esporas, porque é como se lle botaras un chorro de agua a un plato de fariña. Boa, non? Pois isto mismo, expande as esporas e estás expandindo a enfermedad. O sea, regar sempre polo chan. Por suposto que non lle bote a composteira as follas que están dañadas, porque senón estaríamos deixando na composteira hongos para despois botar o compost na horta, así que fuera. Eses son todos os consellos e agora vou a dar o que son os tratamentos. Mira, si ten decocción de cola de cabalo, non me estou referindo a un purín. Purín non, ten que ser decocción. Para extraerlle ben o sílice, que é o composto máis interesante que vamos a ter na cola de cabalo, e desta maneira poder tratar a rolla directamente. Un consello, eu cando fago decocción de cola de cabalo, fago bastante, porque leva moito tempo. Unha decocción non é unha fervura, ten que decocer durante 2 horas mínimo. Entón, como leva tempo, eu fago moitos litros e depois o que fago é congelalo, porque non ten poder de conservación, pois se non habría o que fermentar ou tal. Como non ten poder de conservación en botellas de plástico, congelo, e cando me fai falta, simplemente descongelo esa decocción, para tela como un pouquiño máis a man. Bueno, pois decocción, despois das chuvias, non só nos puerros, sino tamén no chan, porque o hongo tamén vai a estar polo chan. Bicarbonato potásico, 5 gramos máis ou menos por litro, tamén lle vai a ir ben para que o hongo non siga proliferando. Despois, bueno, pode usar tamén, por exemplo, un macerado de allo, porque o allo ten poder antifúngico. E así, con estas 3 cousas, controla perfectamente a rolla, porque non vai a ser capaz de evitala. Tena na horta, e, bueno, teria que usar un sistémico, pero, bueno, non lle aconsello, pero controlalo perfectamente con estas 3 cousas. Pois aí están os consellos, as recomendacións de Nuska, e a ver se o problema da rolla deixa de ser un rollo. Sí. Vale. É un rollo que a rolla se desarrolla. Un rollazo total. Mira, pois a que me chama a atención esta consulta que nos chega desde Castela-A Mancha. Que me dices? Internacional, Nuska. Sí. Desde el sur, a ver se me sei axudar. Temos aquí unha amiga que di que ademais se puido ver que estabas preparando algo coa túa nai. Di algo para as navizas. Ajá. Pode ser. Estaba sementando, claro, sí, explicarte tan ben, vin onte como preparabas coa túa nai para as navizas. Sí, o terreno, sí. E di, quero che preguntar se podo podar esta planta porque está brotando por debaixo. Pasoche fotografías, a ver se podes ver algo aquí. Pois, mira, casualmente é Romeu. É unha planta de Romeu, o que pasa que fíxolle como unha pequena mata abaixo. Eu estou me imaginando que mide, porque hai unha zapatilla aquí ao lado, mide como
80 centímetros pode medir. E fixolle leño no medio e despois fixolle outra vez arboreda arriba. E ela quere podar porque así está fea, claro. Por suposto que sí que pode podar. Ademais, estamos no momento de poder podar o poder podar. Mi madre, que hoxe salen os pareados por todos os lados. Sí, poesía pura. Podemos podar o Romeo. É xusto, mira, porque dibujou unha raya, é xusto, é por aí por donde debe podar. Porque temos que deixar, sempre que podemos, que podamos un arbusto que é leñoso ou semileñoso como é este, a lavanda tamén, temos que deixar sempre parte de brote tierno, non cortar pola leña, porque senón a leña non rebrota. Entonces, sempre deixando un pouco de brotes tiernos na parte de abaixo, a parte de arriba pode recolectar. E, por suposto, secala, guardala para infusión, para facer fígado encebolado. Así que, sí, pode podar. Xa ves, amiga, as cousas que podes facer, e estaba tamén alucinando con esta muller, con Celi. Celi, de Extremadura? Sí, que sempre anda por aquí. Mira que cousas tan lindas, Nuska, di que esta fin de semana, bueno, non debe de ser esta, debe de ser unha fin de semana anterior, tivo enorme placer de coñecerte, que ten 54 anos, que estaba nerviosísima, que non sabía que contarche, que dicir. Mira que lle gusta falar, pois non sabía que dicir. Ai, pobre. É unha persoa super cercana, por ti di isto, que é unha persoa super cercana, que non deixaches a ninguén sen saudar. Mira que éramos xente, pero nada, ela ali a saudar e a dar apertas a todo o mundo. Moitas grazas, Nuska. E agora, pregunta, cando volves por Pontevedra? Eso unha. E outra, que por que as súas fresas non dan froito, que están enormes, pero nin fresa nin nada. Dicimos aquí que teñen vicio, que están demasiado abonadas, tal vez. Sí, no, pero é moi característico xa, solo ver a foto. Mira, primeiro, antes de nada, darlle as gracias, porque sí que a vin nervioso, por fin conocida, o sea, unha persona que manda sempre está pendiente de mí, de mandar tal, así que lle mando un bico enorme, así que estaba nerviosa. Bueno, entendo-a porque a min me pasado de querer conocer a alguén e de repente está aí diante de mí e non sei que dicir. Que podo dicir agora? Con todo o que quería preguntar. Para quedar ben, sí. Bueno, dime un baño de masas que flipas, o sea, unha cola de xente que dixo, Dios, considérame unha estrella de rock. Que maravilla, que gozada. Como non iba a saludar unha fila de xente esperando para falar un ratiño comigo, por Dios, ainda que estuvera que estar ali hasta as 7 da mañá. Pois eso, encantada. Cando volvo por Pontevedra, pois non sei. Celi, querida Celi, mira, as fresas teñen vicio porque en este tempo as fresas detectan que hai un pouquiño de descenso de temperatura. Entón o que fan é matarse a botar fillos. Como botan fillos as fresas, botan ese tipo de laxos, de estolóns, e cada cuarta ou así botan un fillo novo. Entón a fresa deixa, pero totalmente de botar fruto para empezar a botar fillos, porque o que quere é expandirse. Ti si queres manter tal como ten, porque o ten un sitio soleado, levantado, isado, que lle dá o sol. O sea, se queres manter fresas todo o ano, o que tens que facer é un saneamento das fresas. Quitarlle agora mesmo todos os fillos, que os podes plantar tranquilamente en unha maceta para ter máis fillos de fresas, que van a ser igualmente productivas, e quitarlle tamén todas as follas que sean demasiado grandes as fresas que tes aí, para que empecen a producir outra vez, porque senón elas delegan toda a energía que anda teñen nos fillos que están producindo, e non deixan nunca de botar fillos, o sea, botan fillo, botan outro estolón, outro fillo, outro estolón, outro fillo. Entón, pois eso, un saneamento e un bico enorme para esta persona que sempre está aquí pendiente de nós. Que seguro que a próxima vez fale contigo xa saberá... Sí, claro, xa saberá que dicirme. E cando volva por Pontevedra xa o anunciamos tamén pola radio. Sí, claro, por suposto. Estamos rematando, Nuska, pero vouche facer unha preguntiña máis, xa que teño aquí esta consulta de Mari do Grove, que, por certo, o número de WhatsApp é 627751962. 627751962, por se queredes enviarlle de cara a próximas semanas alguna consulta a Nuska. E dinos, Mari do Grove, graciñas, teño unha horta das clásicas en Bancales, plantei no mes de marzo patacas que recollín en xullo, a principios de setembro limpei as ervas que tiña para botar sementes nun espazo
sementes de grelos, noutros sementes de verdura que nos chamamos de extrema. Sí, de extrema, verdura de coleiros, para que se dá aos bichos ao mellor. Sí, que dá de comer as jaliñas de aquí. Sí. Vale. As sementes medraron, pero máis as ervas. De feito, teño un manto de ervas que en case todas gañan as ervas que non deixan medrar as verduras. Podo facer algo agora? Como arrinco esas ervas ou deixo a ver ou trasplanto? Mira, que pode facer? Se non botín malas contas de todo o que dixo, penso que só lle teñen un mes, co cal esas verduras aínda son moi chiquitinas para trasplantar, pero é o mellor que pode facer. Pa seguinte vez, de feito, fixen un vídeo con miña nai explicando como se cava a mesa para evitar isto. Cando queres plantar semente, o sea, sementar, non podes botalo na terra solo arrancando ervas porque son máis rápidas as ervas, porque xa teñen as raíces aí como con forza, non? Entón van a coller moita máis forza que as sementes que plantas. O que hai que facer é darlle a volta ao terrón no rejo, o sea, cavar a mesa, quitar, o sea, facer un rejo, coller o terrón de terra e darlle volta en riba do rejo para deixalas do revés. E desta maneira é a maneira de sementar un cacho como este. Ora está o mal feito, e o único que lle recomendo é que arranque as que poda e as que se máis grandiñas a que as trasplante e que as coide porque seguro que ainda van a ser moi chiquitinas porque nun mes non medran moito. Non dá chegado a semana que ven, non dá chegado o xoves. Sí, pois non chega nada o tempo que temos nos sí, casos. Sí, que chega, que lle axudamos moito, sí. 627-751-962, por se queredes trasladarlle a unha consulta a Nusca Chousa que volverá de hoxe en 7 días. En 7 días, aquí estarei. Igualmente, un biquiño para todo o mundo. Chao.